todas as mentiras que esta mañán contounos a conselleira. Mentiras porque a Xunta e a conselleira se siga atribuindo que son os que inician a investigación, os que denuncian na Fiscalía, e é totalmente falso. E as persoas deste país, os galegos e as galegas, saben que o goberno está mentindo, e por eso cada vez que din unha mentira se fai máis profunda a desconfianza dos galegos e das galegas no seu goberno. E non é certo, porque o 18 de outubro de 2011 as traballadoras de Caipe denuncian estas irregularidades que miran na súa empresa e din que existe unha elevada porcentaxe de subvencións que se están destinado a sufragar outros gastos, entre outras a carencia da representatividade de Gaipe e a subvención que se quedaron para contratar 9 meses as 2 desempregadas que foron despedidas as poucas semanas. A conselleira minte cando di que ela quen actúa en primeiro lugar, posto que tarda 3 meses en responder a esta denuncia das traballadoras, e aí é cando se das conta 3 meses despois de que nin había cursos, nin había alumnos, nin había profesores, nin había nada de nada. O descubre, según parece ser, nese momento. Os informes que detallan as irregularidades achadas na empresa de Gerardo Crespo, a Zetanet, non foron enviadas á Fiscalía hasta o 30 de marzo de 2012, é dicir, 6 meses despois. De que presume a conselleira? Como non presuma de ser capaz de agochar a información 6 meses, non sei de que presume. Pero xa para esa, a policía tiña picado o teléfono de Eliseo Calviño, Xerardo Crespo, Francisco Javier Pérez Velo ou José Luis Fraga Ameneiros. Tres exaltos cargos da Consellería de Traballo e Benestar imputados nesta operación. O número de imputados se eleva a 23 persoas que se suman aos detidos inicialmente. A Suiza imputa a estos detidos unha suposta vinculación nos delitos de fraude de subvención, estafa, malversación de caudos públicos, falsedade documental, suborno e branqueo de capitais. Os empresarios imputados tiñan claras, según consta na investigación judicial, as súas vinculacións políticas co Partido Popular. A Federación de Autónomos de Galiza, como xa se dixo aquí, a través dunha carta que lle envía o presidente Alberto Núñez Feijóo, a número 2 desta organización, lle fala desa relación entre a Federación de Autónomos e o Partido Popular. O número 2 desta organización, Francisco Javier Pérez Bello, desviou para o seu uso e disfrute boa parte dos 20 millóns de euros que recibiron da administración, 15 dos cal correspondían á Xunta de Galiza. Pero ademais tamén están as amistades peligrosísimas co intermediario de toda esta trama, o señor Pachi de Lucas, un amigo tamén do presidente do goberno galego. A Unidade de Delitos Económicos e Financieros afirma que Pachi Lucas, que ten unha gran amistade, según parece, co señor Feijóo e que asistiu a súa toma de posesión no 2009, estaba a sueldo da trama. Lucas era un nexo fundamental coas administracións gobernadas co Partido Popular, da que os empresarios imputados obtiñan concesións millonarias para súas sociedades mercantiles e para organizacións declaradas falsamente sin ánimo de lucro. Pachi Lucas, ademais, dentro do que o informe judicial, aparecen un escrito de Pachi Lucas, un SMS a Crespo, donde lle avisa dunha cita que lle conseguiu coa ministra de Fomento e na que Feijóo vai a ser clave. Fotos do señor Feijóo, Rajoy, Rueda e Louzán co Pachi de Lucas na Plaza de Toros. Correos que se cruzan de uns a outros, entre eles un de Crespo a Carlos Negreira queixándose de que o Partido Popular xa non lle colle o teléfono. Por todo isto, porque creemos que, como se decía antes, a muller de César, se decía, ademais de honrada, ten que parecelo, algo moi machista, pero si é certo que un presidente, ademais de ser honrado, ten que parecelo. E o presidente da Xunta de Galiza parece de todo menos honrado.
Polo tanto, polo ben deste país, porque non pode permitirse que un presidente que permite que se lle roube os desempregados siga sendo presidente, presento esta iniciativa para que o Parlamento de Galiza inste o presidente da Xunta a proceder á disolución da Cámara e a inmediata convocatoria de eleccións ao Parlamento de Galiza para garantir o bo goberno deste país. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señora Martínez.